os estamos, bueno, cheos de xente maravilloso. Son o coro Cores. Forte Aplauso para eles. Veñen dende a Coruña, un coro que está promovido pola asociación Les Coruña. Que tal, Pablo, como estamos? Moi ben, aquí con un pouco de medo porque despois destes artistazos a ver que actúa. Iba a dicir unha cousa que teñen un lema, bueno, a mí por lo menos gustoume unha cousa que leín deles. Si tes vergonza, se gusta cantar, aí está o coro Cores. Aquí perde a vergonza ainda que non cantes ben. Efectivamente. Pois Estamos aí para pode aprender, ou sexa que non hai por que saber cantar. Bueno, é un coro que, a ver, Pa como se pasalo ben. Exacto. Que é o importante da música, pasalo ben. Despois xa ven o resto. E despois promoven a diversidade, bueno, que teñen mensaxe moi importante, Pablo, isto tamén é certo. Sí, sempre o que é integración, diversidade, igualdade, todos eses conceptos, pois é un espazo seguro para toda a xente que precise un sitio onde estar. Bueno, esta noite o Xabarín ten algo que facer aquí, atención. Ten algo que ver co coro Cores. E o coro Cores ten algo que ver co Xabarín. Vente, Xabarín. Ah, bueno, xa queda aí. Bueno, atención. Esther, quedas co Xabarín. Ai, eu quedo Xabarín, encantada. Son Galloso, que tal Hola, estás? Xabarín. ¿Cómo estás, campeón? ¿Qué tal, compañeiro? Oye, encantado de terte aquí. Ahora veremos que vas facer que aquí con Corocores. Eu marcho que teño que marchar. Vale, pues vai, te quedo De acordo. Bueno, un aplauso para Xabarín de novo, por favor. Paso por diante, paso por diante. Xabarín, a ver, vouche tocar unha mão que nunca te vin en persoa, mira, tantos anos e nunca nos conocéramos tú e eu así. Ah, que sí. Que ben, que ben. A ver, que tal o Nadal? Que tes preparado neste O Nadal? Nadal, Como vai? mira, o Nadal son unhas datas que me encantan. Sí, porque, a ver, a rapazada pois non ten que ir ao colexio, entón estamos de vacacións, e así podemos pasar moito máis tempo ca familia, cos amigos, Claro. podemos xogar, podemos ler, podemos escoitar música e tamén podemos ver a televisión. Ah. Pódese facer de todo. Ademais, mira unha cousa, teño un agasallo de Nadal para todos os rapaces e rapazas de Galicia. Que me dis? Sí, A ver. é unha cousa nova. É o novo universo Xabarín. Hola, a ver, é como... Sí. De que vai eso? Contanos, que é eso do A novo ver. universo Xabarín? Son moitas cousas, todas xuntas, que confluen. Por exemplo, basicamente unha plataforma audiovisual onde podemos gozar das series en galego que temos no Xabarín Club e de todas as cancións. Porque, mira, é unha aplicación que se pode descargar para teléfono móvil, tamén para tablet, pero tamén se pode instalar nas televisións modernas que temos hoxe en día. Claro, como o resto de plataformas. Tamén se pode seguir por internet. E chámase... Grazas. Chámase xabarín.gal. Mi madriña, entonces ves cargado de moita cousa que podemos ver aí. Moitísimas cousas. E tamén temos redes sociais, Bueno. Sí. A ver, que redes tedes? Pois, a ver, as que ten todo o mundo, bueno, o todo o mundo que ten redes, Claro. TikTok, Instagram, Facebook, todo iso. Ah, é moi moderno anda, Xabarín. Moi ben. Todo iso forma parte desta plataforma que lle chamamos xabarín.gal. Tamén temos Xabarín.gal. música, Todas as cancións do Xabarín Club témolos aí e os videoclips de sempre cos karaokes para poder cantar na Claro, casa. é que o Xabarín sen música non pode ser Xabarín. Que, por certo, Xabarín, que despois vasnos cantar. Aquí tes algo preparado, verdade, co coro? Sí, teño un número musical típico de Nadal, unha panxoliña, creo que se pode dicir, non estropeo a Non sorpresa. non estropear nada. Así a xente está aí pendiente de ver a canción do Xabarín. Eu tamén teño unha panxoliña. Pero agora vamos ver onde anda, se che parece ben, Xabarín, despois seguimos falando. Vamos ver onde anda Galloso, non sei que estar facendo, Galloso. Pois aquí che estamos, querida Esther, Xabarín, ás 10:26 minutos. Decíamos Cores da Coruña, que dentro de o seu repertorio pois teñen unha canción do Xabarín. E nos dixemos, pois que veña o Xabarín esta noite. Dixemos, Faltaba. Cores, pode vir o Xabarín? Dixemos, home, estupendo.
Entón, veña, vamos a montar aquí toda esta historia nestes tempos de, pues eso, de esperanza, Manxa, de alegría, regalos, de festa, alegría, masa. festa, claro. Bueno, listos, preparados. Eu estou preparadísimo. Pois ala, marchamos. Pois marchamos. Bueno, marchamos Que o Xabarín necesita bailar moito. Marchámonos cerquiña que estamos cerca. Estupendo. E logo, Pablo, vos non marchedes. Adiante os de cores ese non marchedes. coro. Que vos vou contratar para outra cousa. Moi ben. O coro, cores. Ai. Fantástico. Ah, Son o fantástico. coro Cores Tremendo da Coruña. público. Evidentemente, con Xabarín Ah. é unha das súas pezas máis recoñecibles do seu repertorio. Bueno, fantástico, Cores, non vos marchedes. Aí está, con ese traballo non só musical, sino mensaxe de alegría, de inclusión, de diversidade, de igualdade. Fantástico traballo. Pablo, un placer, insisto, non vos marchedes. Bueno, Xabarín, forte aplauso que se nos marcha. Grazas, Bueno, se nos marcha polo momento. Grazas, querido público, sodes estupendos. Gracias, Xabarín. Vémonos en xabarín.gal. Aí vai. Xabarín esta noite no lugar da Televisión de Galicia Sí. cantando. Ah, por donde? Bueno, pues eu pasa, Xabarín Xabarín. perdíase, claro, este plato é moi grande. Chao, Bueno, chao. Chao, Decíamos- Xabarín.